Ola, vamos facer unha táboa de valores a variable cantas horas ves a televisión. Entón, vamos facer unha táboa de valores e despois calcular a media, mediana, moda, varianza e desviación típica. Ben, cantas horas ves a televisión sería unha variable continua e os intervalos de clase pois serían de 0 a 1 hora, de 1 a 2 horas, de 2 a 3 horas, de 3 a 4 horas. As marcas de clase, que sería o seguinte apartado da tabla de frecuencias, non é máis que o valor central do intervalo, polo tanto 0,5, 1,5, 2,5 e 3,5. O seguinte sería a frecuencia absoluta. Isto é o número de persoas da nosa mostra que responderon en cada un dos intervalos. Vamos a supoñer que eu lle pregunto a unha xente e que, pois, eu que sei, 5 persoas de 0 a 1 hora, 10 de 1 a 2 horas, 15 de 2 a 3 e 10 de 3 a 4. Penso que este é o exemplo que puxen hoxe na clase. Suman 10, 20, 35, 40. Sí, penso que tal cual o exemplo que puxen na clase. Daquela a frecuencia relativa, recordades que a frecuencia relativa era igual a frecuencia absoluta dividido entre o número total de elementos da mostra. Estiro isto e me salen as frecuencias relativas. E a frecuencia acumulada, bueno, pois este igual ao anterior, este igual a suma dos dous anteriores, este igual a este máis este máis este, e por último ese igual a este máis este máis este máis este, que suman 1. Moi ben. Ben, con isto, con esta táboa de frecuencias, pois podo calcular media. Vou ir facendo aquí abaixo media, vou poñer debaixo o valor da media. A media non é máis que cada marca de clase por a súa frecuencia relativa, máis seguinte marca de clase por a súa frecuencia relativa, máis a seguinte marca de clase por a súa frecuencia relativa, máis a seguinte marca de clase por a súa frecuencia relativa. Doulle a enter e sáleme a media, 2,25. Este é o exemplo que fixemos hoxe en clase. A moda non é máis que o intervalo que ten maior frecuencia absoluta ou relativa, que claramente é este intervalo de 2 a 3. De 2 a 3 é o intervalo que ten maior frecuencia, polo tanto a moda sería de 2 a 3. E por último a mediana sería, teño que mirar a frecuencia acumulada e mirar cando se supera o 0,5. Aquí non o supero, aquí non o supero, sí, aquí xa o supero, daquela 2,5 sería a mediana. Bueno, moi ben, pois así calculei a media, mediana e moda. Agora vou a calcular a varianza. Para calcular a varianza teño que facer unha nova columna na miña táboa de frecuencias, que sería a media menos a marca de clase, e todo iso elevado ao cadrado. Vale? Polo tanto, aquí sería, onde está a media?
poño igual a este valor menos a marca de clase correspondente, que é esta, pero todo elevado ao cuadrado, un momentinho, sería, abro paréntesis, media menos marca de clase, pecho paréntesis, elevado ao cuadrado. Muy ben. Igual media abro paréntesis, perdón. Media menos marca de clase elevado ao cuadrado. Igual, abro paréntesis, media menos marca de clase, pecho paréntesis, ao cuadrado. Igual, abro paréntesis, media menos marca de clase elevado ao cuadrado. Ben, e entón agora a varianza non é máis que a media de estes valores coa frecuencia relativa que teñen os valores da marca de clase. O sea, se para calcular a media eu fixen marca de clase por frecuencia relativa máis marca de clase por frecuencia relativa, etc., para calcular a varianza farei este valor pola frecuencia relativa máis este valor pola frecuencia relativa máis este valor pola frecuencia relativa máis este pola frecuencia relativa. Daquela fago igual a este por este máis este por este máis este por este máis este por este igual, e aí teño a varianza. E agora facemos a desviación típica. Colocando aí igual a raíz da varianza. Aí temos, e xa están calculadas todas as medidas de centralización e de dispersión, e fixemos a táboa de frecuencias. Ala, xa está feito.